O delegado territorial da Xunta en Ourense, Manuel Pardo, entregaba esta mañá as chaves dunha vivenda en réximen de alugueiro emprazada na Rúa do Vilar, no casco histórico. A vivenda conta cunha superficie de 50 metros cadrados. Ademais de garaxe, dispón na planta baixa dun rocho de 5 metros cadrados e a persoa beneficiaria xa se pode instalar nela. Pagará unha renda mensual en función dos seus ingresos. As persoas interesadas en optar a estas adxudicacións poden inscribirse no Rexistro Único de Demandantes de Vivenda en calquera momento do ano. Vaise elevar o límite máximo de ingresos requiridos e, como novidade, nas vivendas destinadas á venda introdúcese a reserva do 30% para persoas que teñan entre 36 e 45 anos con fillos. Mantense, ademais, a reserva para menores de 36 anos do 25% das novas vivendas que se construan para a venda e do 40% para as destinadas a alugueiro.